E hoxe imos falar, porque vimos falando moito nas últimas semanas do lixo e da xestión correcta, e diría que hasta legal, porque saben vostedes hai moi pouquiño un veciño de Culleredo foi imputado pola Garda Civil acusado de un presunto delicto contra o medio ambiente, de unha conducta inaxeitada como é pois depositar lixo de xeito indiscriminado no medio do monte. Ademais, para máis inri, segundo as investigacións, esta persoa pois vivía preto de onde depositou o lixo. E iso nos leva a lembrar que temos un sistema de recollida de lixo que coordina o consorcio para os concellos, entre eles o de Culleredo, que temos pois contedores moi pretiño de todos os nosos portais, que temos un sistema de recollida de pois grandes enseres móveis, de colchóns e todo tipo de ese lixo que non podemos deixar normalmente nun contedor e que debemos levar un punto limpo, porque esa é outra, temos puntos limpos. E ainda así, non todo o mundo cumple. Vamos a ver se lembrando un poquinho como funciona o sistema, pois tratamos de conseguir que todo o mundo faga o que ten que facer. Inés Peletero, coordinadora de Medio Ambiente do Consorcio, xa escoitaron vostedes algunha vez aquí en Radio Culleredo e hoxe con ela a ver se aclaramos conceptos. Que tal, Inés? Moi bo día. Hola, moi bo día. Vos fan moitas consultas aínda respecto do novo sistema de contedores, que si o de resto, que si o de envases, que si o orgánico ahora leva unha tapa que non era de antes, porque antes era verde, ahora era marrón. Tanto nos liamos? Sí. A ver, efectivamente, sempre hai pequenas dúbidas que, por suposto, a xente que nos chama para preguntar se un residuo antigamente era orgánico ou inorgánico, nos dábamos a noraboa, porque se ese era o problema, pois perfectamente o estaba a facer, pero claro, agora co cambio de sistema, que pasamos de 4 fraccións a 5, efectivamente tamén o tipo de colector para fracción orgánica, que é a mesma, tamén cambiou, entón sí que surxen dúdas, sí que a xente pois nos chama, non ten as cousas claras, cale o color amarelo agora, sí que hai dúbidas, sí. Bueno, me acabas de quitar a pregunta, xa empezamos, cale agora o de cor marelo que hai que botar aí? Os envases, efectivamente. Nos tivemos o problema que, cando se iniciou o plan anterior, problema, non é un problema, digamos que agora pode levar a confusión. Tiñamos a fracción orgánica, que era verde, e a inorgánica, que era amarela ou nalgúnas zonas laranxa, máis son deses cores. Agora temos, en onde había 2 fraccións, agora temos 3. O color amarelo agora é para os envases, e despois temos a fracción resto, que é a fracción gris. E recordamos que é envases, que moitos tamén chaman plástico. Non é plástico, é envases e embalaxes. É dicir, todo aquilo que, pois, sobre todo da alimentación ou de produtos do fogar, todo o que seña envase tamén, pois, por exemplo, incluso pois as cuajadas que veñen en cerámica, os films, todo o que seña un envase ou embalaxe do fogar vai ao contenedor amarelo. É dicir, perdón Inés que interrumpa, tamén se un envase, por exemplo, un paquete de papel no que veñen cousas, ese tampouco hai que tiralo de papel e había que tiralo aí? Claro, o do papel, se é papel puro, é que é raro que, na alimentación que seña só cartón, normalmente veñen pois como os tetrabricks un pouco plastificados, porque para que seña máis máis sanitario. Entón, se é cartón puro e está limpo, sí que pode ir o de cartón. Pero se, por exemplo, ten un pouco de plástico ou se, por exemplo, ten graxa do interior, pois ou que está un pouco mollado, ese va pos envases. Bueno, que unha cosa que nos vai quedando clara, o envases ao de envases. E o resto, que quizáis era... Para min é unha das consultas que máis nos fan, polo menos a nós, pois nos deben ver cara ou escoitar que temos voz de expertos, pero como falamos moito do tema, que vai no contedor de resto? Supoño o resto, o que non vai aos outros, non? Efectivamente, o resto é o caixón desastre. Nos, efectivamente, nos temos na casa, pois, estamos a facer a comida, estamos, cortando verduras, froitas, eso obviamente vai por orgánico. E despois estamos, pois eso, nesas mesmas funcións e tal, os envases va pos envases. E temos aquelas fraccións, por exemplo, a barredura do chan, un cepillo de dentes, algo que se nos rompe na casa, e dicimos, isto que? Pois vai para a fracción resto. O resto, digamos, é o caixón desastre, que chaman fracción non reciclable.
E tamén, por exemplo, se na casa, pois por calquera circunstancia, unha limpeza, pois saiunos o caso dunha festa infantil onde pois foi imposible separar, aí recolleuse todo como se puido, eso vai para a fracción resto. E resto e mezcla, os non reciclables. O máis importante é que nos contedores de orgánica e de envase non vayan impropios, é dicir, que o que seña de orgánica vaya para orgánico e o que seña de envases vaya para o envase. E aquelo que nos xere dúbidas o vamos a poñer na fracción resto. É dicir, é mellor que botemos algo na fracción resto que no orgánica e nos envases vayan impropios. É o caixón desastre onde non sabemos, as cousas están mesturadas ou é algo extraño, pois vai por resto. E mencionabas en varios puntos da tua locución o tema do orgánico, e aí é onde imagino máis extremais as precaucións, porque tamén da reciclaxe deses restos o que se pode obter pois posiblemente no futuro, non? Digamos, administrar, digamos, ese lixo de orixe orgánica, pero ese lixo de orixe orgánica, claro, ten que ser moi puro, por decirlo de alguna maneira, non? Claro. E iso como se consigue? Pois efectivamente, a ver, xestionar, como non sei, se o falamos de outras veces que temos falado, agora dende a normativa europea e hasta as posicións as normativas estatais e autonómicas estás a valorizar moito a fracción orgánica. No consorcio recollemos a fracción orgánica dende o ano 2003, do cal estamos moi orgullosos, non? Pero agora pódese ver que xa no resto do Estado e da Unión Europea estás a valorizar esta fracción. Obviamente unha fracción que se xera moito nos fogares, que aparte que teñe os seus problemas porque xera olores, degradase, etcétera. Pero o que é certo é que a súa valorización, que é a compostaxe, a súa calidade depende, digamos, do orixe, é dicir, unha boa, por moita tecnoloxía que teñas nas plantas de tratamento, se non hai unha boa separación do orixe, é prácticamente imposible ter un compost de calidade. Entón, esa fracción orgánica, que xa é complicado de xestionar, porque dun residuo doméstico obviamente é moito máis diverso que se de imaginar dunha planta de tratamento de algo máis de tipo industrial, que xera un único tipo de residuo ou de residuos da silvicultura, que eso xa é máis puro, non? Xa partimos con que das fracción do residuo doméstico xa hai é mesturado ainda que seña orgánico. Entón, es unha vez pasado por todo o proceso de compostaxe, tes un compost que ao final analízase. En función da análise final, ten unha serie de catalogacións que xa veñen, todo veñen estipulado por lei, de calidade A, B, C, eso que determina a súa saída, onde se pode aplicar. É dicir, que se non partimos dunha boa base, dunha boa separación domiciliaria, nunca, por máis que teñas uns tanques fermentadores tope tecnoloxía, vas ter un compost de calidade. É dicir, non mesturar con papeles, nin con restos, nin nada aí. Todo que sexa orgánico, ese cubiño, é que procurar que sexa o máis natural, digamos así, posible, non? Efectivamente, non? É fácil de ver, os que nos criamos así en casas de campo xa sabemos, porque eso antes botábase o campo, non? É aquilo que é fácil de asimilar porque descompónse, é dicir, o que ti crees que poderías botar o campo porque se descompón, porque fertiliza, eso é o que é orgánico. O que sufre o seu proceso de descomposición. É todo eso que temos que recoller no noso caldeiro para os orgánicos. Inés, a pregunta é a do millón. Agora que o orgánico, que lle cambiou a tapa, que dicen, es que aínda o teño verde na miña zona. Bueno, pois en ese, siga botando aí. Pero normalmente agora é marrón e ás veces os que antes eran verde teñen a tapa agora ata marrón. É dicir, máis claro, non o poden deixar. Pero decimos, agora normalmente ten unha tarxeta. A xente dubida co tema da tarxeta ou o teñen bastante claro xa? A ver, a xente pregunta, é certo que pregunta, porque tamén hai noticias a nivel estatal, que se as bonificacións, que se teñen datos, que se... A ver, para aclarar as dúbidas, en primeiro lugar, a fracción orgánica vai ser marrón. Obviamente, pois isto empezou o ano pasado, vamos pasar do color verde ao marrón, un pouco por unificarnos tamén co resto de Galicia, do territorio nacional. Estamos en transición. Sí que van a topar contedores de carga traseira dos pequenos de rodas que ainda teñen a tapa verde, pero cando se poida vaise cambiar por marrón. En as zonas urbanas, onde hai estes colectores máis grandes, que nos lle chamamos de carga lateral, que recolle o camión nada máis, teñen que se chama un peche
un peche electrónico que teñen unha tarxeta. As tarxetas estánse a repartir por todos os domicilios das zonas onde colocáronse este tipo de colectores, non teñen ningún tipo de dato. A única pretensión cos colectores herméticos é precisamente o que estábamos a falar antes, é recoller únicamente orgánico, é dicir, é disuadir que aquelas usuarios, aqueles veciños que leven unha bolsa mesturada con todo, o deixen no orgánico, é dicir, que usen o colector de restos que é o máis grande, que a tapa máis grande, etc. Realmente no feedback que temos cos veciños, aqueles que separan ben no fogar, que realmente baixan orgánico, están contentos con ese colector, porque sinten que separan unha casa, como din eles, para algo. Entón, o que queremos é que non haxa, que ninguén poda abrir o colector dende fora, rebuscar, tirar o que non debe, tirar unha botella de vidrio. É dicir, o que sí que temos no feedback é que aqueles veciños que teñen a tarxeta, a usan, abren o colector ca súa tarxeta, baixan bolsas de orgánica. Bueno, así de sinxelo, nada máis. Non nos van entrar no número de conta do banco, como é alguna xente dice, a ver se me quitan datos, pero que te van quitar? Non, eu sempre bromeo cos veciños, se queren casi intercambien co veciño da portada al lado, porque non levan datos, non hai problema. Inés, estamos aclarando con Inés Peletero, que está farta de falar destas cousas, non? Coa xente é a coordinadora de medio ambiente do consorcio. Estes días, desgraciadamente, aquí en Culleredo nos dá un poquinho máis de vergonza, porque un veciño de aquí, pois a vende ser acusado polo Seprona de, neste caso, presuntamente, non ter depositado restos de obra e outras cosas no medio do monte, ademais preto da súa casa para máis INRI. Que pasa? Que a xente non sabemos que temos puntos limpos no consorcio, entreles en Culleredo. Que pasa? Que hai xente que colle o coche e se vai ao medio do monte cando o mellor gastaba menos gasolina se vai ao seu punto limpo. Pois mira, efectivamente, estou completamente de acordo. É dicir, os veciños de Culleredo non teñen só o punto limpo de Culleredo, que recordamos que está en Ledoño, senón que teñen 8 puntos limpos. É dicir, os 8 puntos limpos do Consorcio das Mariñas están á súa disposición. Se por calquera circunstancia, pois un traballo que seña lles queda máis perto do Leiros ou de Sada, poden usalos. O vertido incontrolado de residuos é delito, desde fai moito tempo no territorio nacional, pero deixalo no monte, eso a día de hoxe non ten explicación algunha, nin ten lógica, non hai por qué. E tamén recordar que os veciños tamén teñen un servizo semanal de recollida de mobles en seres domésticos, porque non sempre podemos levar un armario ou algo así voluminoso. É dicir, teñen 8 puntos limpos, 2 mini puntos limpos, é un servizo semanal de recollida de mobles en seres, é dicir, non hai disculpa para estas actuacións. Bueno, e entón a xente por que o fai? No consorcio tendes algunha explicación que poda ser plausible? Porque eu non entendo. É dicir, coller o coche e botarse a mellor kilómetros no medio do monte, buscar un sitio no medio do monte, tendo un punto limpo cerca, ou podendo chamar, porque eso me importa tamén, me interesaría que lembrásemos eses números de teléfono. É dicir, é tan sinxelo como teño un sofá, teño unha lavadora, por favor, veñan recollelo. Nada máis. Claro. Sí, a ver, para non esquecer, recordamos que hai este servizo é semanal, é gratuito pos veciños, pero teñen que chamar, porque non ten unha ruta prefijada. Entón, este servizo configúrase semanalmente en función dos avisos. Entón, os veciños teñen que chamar o 981 795524, onde lle toman nota do seu enderezo, do que quere deixar, e xa así para configurar a ruta. En Culleredo a recollida son os xoves pola mañá, co cal o mércores, a partir das 10 da noite, xa o poden deixar ao lado dos colectores máis próximos. Eu, respecto ao que me comentabas de causas, casuísticas pode haber moitas. É certo que, así que, falando con Concello de Culleredo, con outros concellos da área, co Seprona, moitos atopámonos casos, vense a memoria un que pasou en Betanzos, que era dunha familia dun concello veciño, en este caso concreto de Paderne.
hai moitas veces que se lles encarga a limpeza dunha nave, dunha vivenda, a, digamos, algo tipo empresa, autónomo, que recordamos que os puntos limpos son exclusivamente para particulares, para residuo doméstico. E o Consorcio As Mariñas xestiona o residuo doméstico. Os residuos dunha actividade profesional teñen outros cauces de xestión, con xestores autorizados pola Xunta, teñen, que siguen a Xunta que ten o seguimento da súa trazabilidade, etc. Entón, esta xente non pode entrar nos puntos limpos. Entón, digamos que lle xestionan o residuo veciño e aparece por el calquera lado, porque eu recordo esta familia dixo que yo o había dado a unha persona, un autónomo, eles quedaron como tranquilos e ao final, claro, topáronse ca multa, porque efectivamente moitos destos residuos veñen con datos, entón o Sepona multoulles. Entón, hai que ter moito cuidado, primeiro, non facelo, porque por un lado estamos contaminando degradado o noso entorno e non temos necesidade ninguna ni nos vai costar máis caro. E se yo entregamos a alguén, saber onde vai. Intentar asegurarnos para saber onde vai, porque obviamente hai xente que o fai moi ben, non digo que non, pero hai outra xente que, aforro os custes e cobro o servizo. Bueno, pois é unha explicación moi clara de que nos tamén nos leva a reflexionar sobre que temos unha responsabilidade de saber si alguén nos xestiona ese tipo de cousas, pois quen é que cumpla coa norma, porque logo ademais nos podemos vernos perxudicados. Conclusión final, non sei se nos falta algo ou hai algunha dúbida das que vos plantexan a vos que o mellor eu non plantexei. Me parece que plantexei as de sempre, non? O tema do cartón, o orgánico, no resto todo o que teñamos dúbida, e, no amarelo de envases, pois todo o que teña que ver con envases, sexan do que sexan. Me parece que así se pode resumir, non, Inés? Sí, é un pouco que falabas agora mesmo, apelar un pouco á responsabilidade, porque queramos ou non queiramos, inda que teñamos un servizo, seña a cuestión do Concello, sea a cuestión do Consorcio As Mariñas, o produtor dos residuos é o responsable. Nós temos a responsabilidade cidadá de deixar o noso residuo adecuadamente. Despois podemos exixir aos nosos administracións a súa mellora ou as queixas que teñamos, pero temos a obriga de utilizar correctamente os servizos. E se queres, como resumo, podemos facer así un resumo rápido das fraccións para que a xente non se líe. Pois sí, por favor, sí. Vamos aló. Agora, recordad que pasamos dun servizo de 4 fraccións a un de 5. Temos a fracción de orgánica, que é a mesma, inda que cambiara o tipo de colector. A fracción de envases, recordamos, envases, non só plásticos, senón envases. E despois a fracción resto, que é a fracción mestura de residuos non reciclables, que é o colector gris. Despois temos os colectores de sempre, o vidro e o papel. Que tamén a maiores, nalgúns puntos, temos colectores para o textil e para o aceite vegetal doméstico. E escoitaron ben, ben? Eu por eso já se deixei a pausa. Escoitaron todo, ben? Non hai excusa, é que non hai excusa, e ademais temos un teléfono que o servizo de balde para que nos recollen as cousas aquí en Culleredo Xoves. Bueno, a mí me quedou claro, espero que aos ointes, Inés, con esa estupenda explicación que nos acabas de dar, pois que lles quede tamén claro e que todas e todos cumplamos con a nosa obriga. Inés Peleteiro, coordinadora de Medio Ambiente do Consorcio, grazas de verdade por aclararnos as cousas. Grazas a vos pola colaboración. Unha aperta, moi bo día. Bo día.